A idade de xubilación pros mariñeiros que están en palangreiros e rastreiros conxeladores volve a saír a palestra. Dende a CIGA denuncian unha circular mediante a cal o director xeral do Instituto Social da Mariña indica aos seus subalternos que non poden acollerse aos coeficientes redutores do 0,40. Que significa isto? Pois cousas tan importantes como, por exemplo, que os tripulantes non lle valou de nada demostrar que andan en barcos congeladores. O tripulante que anda fora vai pasar o 0,20, 0,25 ou 0,30 ou 0,35, os moi grandes, en algún caso haino. Dende a CIGA pensaron que este problema estaba resolto a finais do 2016, pero agora danse conta a través desta circular de que non é así. Empézanos a surxir as dudas e por iso facémonos as seguintes preguntas. E por iso convocamos isto. Primeiro, se os arrastreiros congeladores e os palangreiros congeladores non son congeladores, que flota galega queda? Que teña dereito ao 0,40. Dígovos máis, e exemplos que ustedes há 5 minutos en coche. A flota galega ou de marín que faena en Nafo son arrastreiros congeladores, toda. A que faena en Malvinas, toda. A que faena no Índico, toda. O subtipo ese lle van a aplicar tamén el de arrastreiros congeladores non son congeladores? Ante esta situación, a CIGA xa convocou novas asambleas co obxectivo de iniciar unha campaña de protesta para buscar unha solución ante este problema. Exixen a convocatoria urxente dunha reunión onde estean presentes a Xunta de Galicia, os sindicatos e as patronais. De non chegar a un acordo o antes posible, dende este sindicato xa anunciaron que volverán a saír á rúa. Vamos a exixir xa a convocatoria urxente dunha reunión